Como peche, antes de marcharnos, o noso director, Manuel Bragado, vai nos dirixir unhas palabras. Bueno, serán, eu quero, en primeiro lugar, que lle deamos un aplauso a xente nova, porque a xente nova da que falou Xavier está aquí, a Comma Mo Rodríguez, que é a primeira vez que ven a este Bueno, moitos non coñecedes a Comma, pero é a filla de Naide e Noli, que é unha parte do noso corpo do que somos o corpo de traballadores e traballadoras de Xerez. En primeiro lugar, agradecervos de corazón a vosa presenza. Sabedes que eu e Maisilo estamos no Peirao asistindo ao atraque de cada unha das persoas que o facemos porque creemos que a nosa obriga de cortesía, pero tamén para contar, porque non podemos estar máis que 300 persoas. E este é o ano que máis persoas viñeron a este acto, 288 en concreto. E isto é unha beizón para todos que teñamos estas horas de irmandade, estas horas de emoción, estas horas tamén de reflexión. Tamén sabemos que non son todas as persoas que aquí estades as que a nos agradaría que estivesen. Nos estaríamos moito máis felices de que pudésemos ter convidado o doble de persoas, pero é que literalmente imposible. En ese sentido, pois pedimos disculpas a todas as persoas que aquí non están, que están tamén no noso corazón, que moitas delas ou algunhas delas sabemos que están seguindo a retransmisión en streaming. Sabemos que funciona e sabemos que hai persoas que están vivindo en diversas partes do mundo o que aquí sucedeu hai uns minutos e o que está sucedendo nestes momentos. Eu, porque vamos ir a merenda, que o que compre nesta altura, quero facer a gratitude necesaria a aquelas institucións que nos apoian e que tamén fan posible que estemos hoxe reunidos, especialmente a Xunta de Galicia, representada aquí neste acto por Valentín García, o secretario xeral de Política Lingüística, e a Fundación Illa de San Simón, que nos acolle nestas súas instalacións maravillosas. Esta é a 9ª edición que o vimos facendo, e tamén a Fundación que corre cos gastos dos nosos desplazamentos. Tamén queremos expresar a nosa gratitude ao Ámbito Cultural do Corte Inglés, que é a única entidade que dende hai tempo nos ven proporcionando axuda para a realización destes premios, e despois a todas e cada unha das persoas, insisto, que estades aquí. É a primeira vez que está connosco aquí en San Simón o presidente da Real Academia Galega, Jesús Alonso Montero. Expresamos a nosa gratitude, os nosos mellores desexos no desempeño que hai pouco tempo comenzou. Tamén quero agradecer moi especialmente ao presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega e a súa secretaria, José Sánchez Iglesias, e a Mercedes Queixas, a súa presenza, e a todo o resto de compañeros do mundo da edición, de autores da editorial, do mundo da librería. Somos o sector do libro, somos os sectores, a irmandade de lectores, as que estamos aquí hoxe celebrando con emoción a aparición destes dous novos textos, celebrando con emoción as palabras de Xavier. Hai 20 anos que homenaxeamos a Xavier. Eu lembro porque foi a primeira vez que falei nos Xerais, porque foi o meu primeiro Xerais
E daquela celebrábamos que en Vilagarcía que había semanas que Xavier Puente do Campo fora recibir a noticia da concesión do Premio Nacional por Cando Petan na Porta pola Noite. Nesas 2 décadas pasaron moitas cousas na nosa empresa, pasaron moitas cousas no país, no libro ese da Nación do que ele falaba, pasaron moitas cousas tamén no ámbito da literatura infantil e juvenil das que nos podemos entre todos abeizoar e parabenizar, pero tamén ao longo destas décadas pasaron cousas que probablemente poidésemos ter feito mellor ou de outra forma, é o que probablemente nos debe de impulsar de cara ao futuro. Xa para rematar, sabedes que en unha situación como a que estamos vivindo colectivamente, pois é moi frecuente que nos fagan unha pregunta dunha resposta bastante complexa, non? A mí me pregunta moitas veces, como vos vai? Como vos vai? Bueno, pois, claro, eu, cando me comezaba a fazer esta pregunta, sempre respondía con un eufemismo froito do meu talante optimista, decía, bueno, coñecín tempos mellores. Bueno, pois, xa non utilizamos un eufemismo deste tipo. Vivimos tempos ruíns, vivimos tempos moi difíciles, sobre todo moi difíciles para as persoas que están sufrindo a deflación económica que estamos sometidos, as persoas que non teñen traballo, as empresas que teñen dificultades para reorientar os seus proxectos. Eu sou consciente que aí están realmente a dor do conxunto da sociedade, pero nós tamén no noso ámbito, a pesar de que continuamos, a pesar de que continuamos editando, a pesar de que temos en marcha novos proxectos, somos conscientes de que vivimos tempos moi difíciles, moi complexos, onde son máis imprescindibles que nunca as políticas públicas de lectura. Por iso é algo que agradecemos extraordinariamente as palabras en defensa da lectura de Xavier, porque son as palabras imprescindibles para defender a civilidade, para defender a liberdade, para defender a nosa cultura e a nosa lingua. Xerais, nestos momentos, probablemente este pechando unha etapa. Estamos pechando unha etapa e abrindo, despois de 30 anos, e abrindo unha nova que probablemente irá marcada pola nova reforma educativa e por un novo tipo de edición. É dicir, xa non podemos entender que a edición é exclusivamente a edición impresa a que nos dedicamos ao longo de 33 anos, 3.500 títulos, casi 12 millóns de exemplares de libros producidos, máis de 11 millóns de libros vendidos. Eso é unha etapa que sabemos está en un certo debalo, pero ao mesmo tempo estamos creando un novo tipo de edición, e é todo o conxunto do sector, e é todo o conxunto da cultura galega o que ten que ser capaz de superar o corte da edición digital. Hoxe a edición é híbrida, editamos en papel e é imprescindible que as persoas, que os lectores continúen comprando os nosos libros, porque senón non poderíamos seguir creando un novo futuro. Eso é imprescindible, pero ao mesmo tempo temos que ser capaces de incorporarnos o novo paradigma. E iso é o que está facendo a editorial e é o que está facendo o conxunto do sector editorial galego. E eu creo que temos razóns máis que suficientes se vemos os catálogos e se vemos os esforzos que se están facendo nos últimos meses para que probablemente o próximo ano, que xa vos anuncio que teremos novedades nos premios, con toda a seguridade que habrá un reimpulso deste certamen. Sabedes que levamos varios
xa 2 anos convocando só 2 premios, a nosa intención era polo menos convocar 3, faltan os premios juvenil, nós queremos recuperar esas novas posibilidades, queremos máis participación por parte de todos vosotros, dos lectores e das lectoras que son os protagonistas. E isto ten sentido